Eu estaba estudiando en Oviedo, quedábame además nada o práctico, dúas asignaturas para acabar a carreira de pedagogía. E, bueno, pois, eso trúncase todo, non? Pasa a hora de que eso pasa a un segundo plano, non o vou olvidar, seguramente acabareina, pero eso de non ser recoñecida e empezar a ser recoñecida ahora pola rúa e polos sitios, pois cambiache bastante, pero bueno, de todas formas sigo sendo a mesma Lucía de sempre. Nota curiosa é que xusto unha semana despois de pasar todo iba no aeropuerto ás 9 da mañá con gafas, que eu estou con lentillas que non teño gafas, iba sin maquillar, con as prisas, e dice unha señora, ai, non mo digas, de que te conozco, de que te conozco? Díceme, de Eurovisión. Entón, bueno, pois que é curioso que realmente nunhas circunstancias que son un pouco que non é a imaxen que a xente que ten, non? De verme maquillada, preparada na televisión e que me sigue recoñecendo. Entón, bueno, pois isto é moi bonito.